ato final deste primeiro seminário sobre democracia, cidadania e Estado de Direito, teremos agora a ponência, a conferência de clausura de professor Dr. Virgílio Rodrigues Vázquez, intitulada Democracia, Sistemas de Controle e Direito Penal, aproximação ao fenômeno do soft law e da externalização dos deveres estatais de controle. Falar de trabalho de professor Virgílio significa gastar cerca de 40 minutos apresentando seu currículo resumido. Então, professor Virgílio é licenciado e doutor em Direito pela Universidade de Vigo. Desde 2010, professor contratado, doutor de Direito Penal na Faculdade de Direito da Universidade de Vigo e acreditado professor titular por la Agência Nacional de Avaliação de la Calidad desde o ano de 2015. Imparte docência de Direito Penal no grau em Direito, no doble grau em Direito e Administração e Direção de Empresa da Faculdade de Direito, assim como no mestrado em Advocacia deste centro. Atualmente também dá aulas no mestrado em Prevenção de Riscos Laborais e no mestrado em Ciberseguridade, vinculados às escolas de indústrias e telecomunicações, respectivamente. Aí uma grande referência de produções, publicações, se me permites, vou pular, senão o prédio se encerra às 21 horas e isso não daria tempo de falar de todo. Mas o professor Virgílio também foi vice-reitor deste campus da Universidade de Vigo, no campus de Orense, e para nossa alegria esteve em Brasil. Para mim foi um orgulho personal porque coincidiu o período com a defesa de maestria de meu filho mais velho, que exatamente se interessa por direito penal. Então, Virgílio o ajudou momentos antes da defesa, dando-lhe tranquilidade, sabedoria para este momento, e é uma pessoa que, além das qualidades acadêmicas, se tornou para mim um referencial humano e um amigo que tenho grande admiração. Então, sem mais delongas, passo a palavra ao professor Dr. Virgílio para sua conferência. Muito obrigado, boa tarde a todos. E em primeiro lugar, agradecimento pela apresentação que me faz o Ivan. Agradecimento pelo convite à organização dos co-diretores deste primeiro seminário. Muito obrigado a todos vocês que estão hoje aqui nesta tarde pela sua assistência e, em particular, a todos os que vêm do Brasil fazendo, eu sei que, grande esforço. Parabéns pelo êxito deste primeiro seminário. E eu, antes de começar, quero também felicitar a Faculdade de Direito, na pessoa da sua decana, que hoje pela tarde, quase um feriado, está aqui acompanhando no encerramento e, de alguma forma, personifica a qualidade humana da gente que trabalha nesta Faculdade de Direito. E, por último, antes de começar com a minha palestra, eu quero dizer que eu tive o gosto, a grande sorte, destes dois dias não leitivos, estar com todos vocês em quase que todas as palestras, ontem e hoje. E
asistín estupefacto a auténticas lições magistrais, unha tras outra, masterclass, e unha tras outra, e eu, por tanto, teño que dizer obrigado, muitísimo, moito obrigado por tanta sabiduría. Para min foi unha aprendizaxe, eu sinto-me un privilexiado. Pronto, aguardo voltar a UF, por suposto. Ben, voume pasar o galego, porque coa noción seguramente no intento de portugués me vai ser ainda máis complicado, pero o galego é esa ponte de unión magnífica entre estes dous mundos. Como dixo Gilván, a miña palestra, a miña presentación titúlase Democracia, Sistemas de control e dereito penal, aproximación ao fenómeno do soft law e da externalización dos deberes estatais de control. Esta presentación vai se dividir nesas partes. Posiblemente nos prescindir da introducción e directamente entrar en materia, e a continuación imos tratar cada un deses apartados de unha forma sintética para tentar chegar a unhas conclusións. Obviamente este é un traballo de pesquisa, de investigación preliminar, e polo tanto porei sobre a mesa máis dúbidas que certezas, e eu o que pretendo aquí é simplemente ensayar algunhas ideas e tratar de sair pois ben parado, seguro que mellor parado do que inicio, porque deso se trata o debate intelectual académico. Ben, pois comenzando pola primeira parte, a crise do Estado de Dereito, a pérdida do monopolio normativo, a aparición do soft law, temos que dicir que o Estado de Dereito como forma de organización política da sociedade xurde a finais do século XVIII e constrúese sobre unha pedra angular que é o principio de legalidade. Todos estamos sometidos á lei, que ademais é en todo caso manifestación da vontade popular, pois o pobo é onde reside a soberanía. O respecto ao principio de legalidade exixe clarificar cal é o sistema de fontes e, por tanto, poñer unha especial atención no proceso formal de creación das normas. Así, a lei só pode emanar do poder legislativo integrado polos representantes dos cidadáns, de todos os cidadáns, en forma, por exemplo, de parlamentos. Materialízase deste modo a idea de democracia. Como sabemos, o Estado de Dereito, pois no Estado de Dereito a posibilidade de crear normas xurídicas vinculantes desprázase parcialmente tamén o Poder Executivo, pero en todo caso non deixa de ser unha delegación da capacidade normativa por parte do Poder Legislativo. As normas xeradas polo Poder Legislativo e polo Poder Executivo son, en definitiva, manifestación da vontade popular. Pero, ademais, o proceso de creación normativa está suxeito a un estricto control formal que ten como finalidade asegurarse, precisamente, de que así sexa, é dicir, de que o produto da creación normativa sexa a manifestación da vontade popular. Simplificadamente, pódese dicir que, en canto representantes de todos e cada un dos cidadáns, os deputados, os ministros, no Parlamento, no Goberno, crean as normas xurídicas, ben en forma de leis, ben en forma de regulamentos, que necesariamente han ter como referente non os intereses particulares dun ou de varios cidadáns, senón o interese xeral, o da totalidade da cidadanía, o da poboación no seu conxunto, pois este é o suxeito político, o que aqueles representan, o que se deben e polo que en definitiva existen. O Estado de Dereito ten experimentado mutación dende a súa orixe ata a actualidade, pero en calquera das súas diferentes etapas ten tentado manter o respeto a este principio de legalidade, deixando claro
como é o proceso de creación das normas xurídicas, quen pode crealas e cal é o interese que guía a creación das normas xurídicas. O proceso de creación normativa propio do Estado de Dereito, respetuoso co principio de legalidade, é necesariamente, ten que ser, lento, en ocasións pesado, porque se trata, polo menos teóricamente, de responder ao interese xeral. Velar polo interese xeral, polo interese público, exixe un proceso reflexionado no que se require debate e argumentación. En definitiva, requírese simplemente pensar. Ademais, a través dese proceso de creación normativa, tamén se busca asegurar un equilibrio entre as distintas forzas, visións, posicións existentes na sociedade, de maneira que a norma de confluencia, ás veces de consenso, sexa o máis respetuosa posible con ese interese xeral. Esta forma de entender e construir o Estado vincúlase tradicionalmente, tense vinculado tradicionalmente o Estado-nación, que nace en Europa, pero tamén ligado aos movimentos de descolonización en todo o continente americano nos séculos XVIII e XIX. Tense dito que a crise do Estado-nación, tal e como o coñecemos ata agora, debido a movimentos tanto supraestatais como subestatais, supón ou pode supor a crise deste modelo de organización política da sociedade, do propio Estado de Dereito. Creo, sen embargo, que isto non é así. O que está en crise é o referente do Estado de Dereito xurdido a finais do século XVIII. Os propios Estados-nación, construídos sobre un territorio concreto, cuns concretos cidadáns, en un contexto histórico determinado. En definitiva, o que entra en crise hoxe é o concreto Estado británico, chamado Reino Unido, o Estado italiano, o Estado francés e, por suposto, o Estado español. Pero iso non implica que entre en crise o modelo de democracia, con mayúscula, consagrado no chamado Estado de Dereito. Polo menos, non creo, na miña opinión, insisto, que sexan dous fenómenos que se deban vincular e que a caída dun implique a caída do outro. Poden buscarse novos referentes, novas realidades territoriais, poboacionais, novos estados, os que o modelo de organización política sexa, ou se pretende que sexa, ese Estado de Dereito, con todas as súas características, entre as que destaca, como teño dito, o principio de legalidade, traducido en control da creación de normas jurídicas por parte do Estado, Poder Legislativo e Executivo, con forte aseguramento do devandito proceso, orientado en todo caso polo interese xeral, con forte sentido do público, o que finalmente redunda en maior seguridade xurídica, en transparencia, en respecto á dignidade das persoas, máis peso do social, etc. Por tanto, é certo que hoxe os Estados-nación, cando se cumpren 2 siglos, 50 anos máis ou menos da súa existencia, están en crise debido á aparición de estruturas subestatais e supraestatais. Pensemos no caso do Estado español, son as palabras, ou máis claramente, quizáis, no caso do Reino Unido, no que as diferentes realidades territoriais, culturais, por que non nacionais, teñen exixido que se lles recoñeza política, xurídica e administrativamente en formas, por exemplo, como mínimo, de autonomías. E estruturas supraestatais, cuxo exemplo paradigmático pode ser a Unión Europea, no que se produce unha cesión de soberanía daqueles Estados-nación decimonónicos a favor de superestructuras. Pero iso non significa que estas novas estructuras, en moitos casos, novos Estados-nación en fase embrionaria, deixen de operar ou pretendan operar a marxe dos elementos configuradores do Estado de Dereito. Insisto, principio de legalidade, creación de normas xurídicas por parte dos representantes directos elixidos polos cidadáns nun marco regrado,
controlado, para en todo caso responder ou actuar en aras o interese xeral, común, público e todo canto iso significa. Dito claramente, sin que eso implique un posicionamento ideolóxico persoal, os independentistas cataláns loitan en contra do Estado español, pero pretenden constituirse en Estado de Dereito e asumir as formas pura e plenamente democráticas dun Estado de Dereito, pero cun referente novo, a súa realidade cultural, social, lingüística, etc. A verdadeira crise do Estado de Dereito ten que ver co abandono, precisamente, da súa esencia, o abandono do monopolio normativo, do control do Estado na creación das normas xurídicas. A xénese desta crise tense identificado cos retos propios do mundo actual, o cambio vertixinoso da realidade das cousas ante os avances vertixinosos científicos e tecnolóxicos, a rapidez das comunicacións, a mobilidade de persoas e cousas, un crecemento económico industrial con dimensións descoñecidas ata o de agora, que trae consigo unha preocupación cada vez maior pola preservación polo medio ambiente, a búsqueda de equilibrios, a sustentabilidade, etc. Pois ben, frente a este estado de cousas, tense dito que o procedimento legislativo propio do Estado de Dereito, en definitiva, o sistema de creación de normas xurídicas que coñecemos, non pode dar unha resposta satisfactoria porque se trata dun proceso, como sinalei, lento, parsimonioso, reflexivo e pesado. Nun mundo no que non se pode esperar por nada, nin por ninguén, no que as respostas, tamén as xurídicas, necesítanse de forma inmediata, o sistema de fontes propio do Estado de Dereito dice non sirve. Neste sentido, tense sinalado que o legislador non se adapta nin reacciona adecuadamente e oportunamente aos cambios e aos avances tecnolóxicos desta época debido aos propios procedimentos legislativos que obrigan a superar varios pasos antes da adopción das leis, regras de maiorías, número de debates, orden dos proxectos legislativos, etc. Por tanto, o contexto supera a iniciativa legislativa e as leis existentes. O advertido engádese a falta de experiencia dos representantes do pobo en canto ás problemáticas e especialidades das ciencias que imperan na modernidade, cuxa complexidade e alto grado de especialización termina por marxinar as instancias políticas desta clase de debates. En a mesma liña, a máis importante aportación do liberalismo revolucionario ao dereito público, a sumisión do poder público á lei e a vinculación positiva a esta de todas as estructuras públicas é, en si mesma, un mandato que petrifica a evolución do público. A vinculación da administración á lei, aínda que supón unha garantía fronte ao cidadán para evitar a actuación arbitraria daquela, é así mesmo un corsé que condiciona a capacidade de reaccionar do poder público, o que nace como unha norma de salvagarda frente á tiranía, convertese ao mesmo tempo, insisto, dice por algúns, nunha trampa mortal para a efectividade do Estado. Prodúcese así unha tensión entre o principio de legalidade no seu sentido clásico, propio do Estado de Dereito como manifestación absoluta da democracia, impregnado de lentitude, rigidez, tradicionalidade, e a necesidade de dar respostas rápidas, céleres, precisas, ante un mundo en constante cambio, onde o crecimento económico, nun contexto, non nos esquezamos, onte foi dito, nun contexto de economía de libre mercado, marca inexorablemente os tempos. Esa tensión téndese a resolver utilizando distintas vías. Por unha parte, dentro do propio Estado, unha presión interna ante o impulso do mundo actual, relaxando o principio de legalidade e permitindo a proliferación de instrumentos xurídicos alleos ao sistema tradicional de fontes normativas. Así, no SEO, no centro do Poder Executivo, da Administración Pública,
multiplícanse instrumentos como planes, circulares, instruccións, programas, códigos de conducta, etc. Pero tamén se produce unha cesión externa a favor de organismos ou entidades máis ou menos vinculados ao propio Estado. Por exemplo, as denominadas axencias. Axencias para a calidad. Axencias de calificación de dívida. Ou incluso, nun punto extremo, directamente delegando ao Estado a capacidade normativa en organismos, entidades, organizacións alleos á esfera do público, non integrados na organización do Estado, desvinculados completamente deste, por tanto, organismos privados que poden actuar baixo o paraugas do Estado, pero que non necesariamente sempre vai ser así. A todas as normas xurdidas, elaboradas dende estes novos focos de creación normativa, recoñéceselle, chámanselle comúnmente co término de soft law. Entón, vamos a aproximarnos tamén brevemente, a partir desta introducción referida á crise do Estado de Dereito tal e como eu a concibo, vamos a referirnos brevemente ao concepto de soft law, dereito brando, dereito leve, a súa orixe, natureza, clases e valor xurídico. Moi brevemente hai que apuntar aquí que esta expresión, sempre controvertida, nace para denominar resolucións non obrigatorias de organizacións internacionais. Na súa orixe, a expresión soft law refírese exclusivamente a resolucións que promovían a práctica estatal nunha determinada dirección e que emanaban de organizacións supraestatales. Así, o contido destas normativo destas resolucións non gozaba ainda de valor obrigatorio, se ven contiña un sustrato ético do dereito internacional que aínda non estaba sancionado pola práctica. Tratábase, por lo demais, dun contido formulado a través de obxectivos e non de regras detalladas e precisas. Por tanto, esta denominación e o debate dogmático sobre o valor do soft law plantéxase acerca das resolucións non obrigatorias de organizacións internacionais, principalmente da Asamblea Xeral das Nacións Unidas. A partir de aí, o caso máis paradigmático no que despunta o soft law é o da Unión Europea, que nos seus tratados constitutivos contempla expresamente esta clase de instrumentos. Hoxe en día, sen embargo, a expresión soft law non se limita ao ámbito do dereito internacional. Podemos dicir que baixo esta expresión se engloban os actos ou instrumentos xurídicos sen carácter obrigatorio, pero incardinados dunha ou doutra forma no sistema de fontes. O dereito público ten sido testemunha nos últimos anos dunha afluencia moi notable de soft law, cuns efectos xurídicos que non resultan de todo claros, instruccións, plans circulares, normas técnicas, cartas de servizos, códigos de bo goberno, acordos, convenios e un largo etcétera de instrumentos sen regulación propia que causan importantes dificultades ao intérprete do dereito. O soft law caracterízase, respondendo ao propio termo, por non estar suxeito a procedimentos claramente definidos de creación, por non estar contemplado taxativamente no sistema constitucional de fontes, e en moitos casos, por tanto, por producirse de maneira informal ou quasi informal, de maneira que o que prima no panorama do soft law son os actos atípicos, sin norma alguna que os informe sobre os procedimentos e a finalidade dos mesmos. Unha clasificación interesante, polo menos no marco estatal da administración pública, dos poderes públicos internos dun Estado, é o que distingue entre o soft law público ad extra, o soft law público ad intra e o soft law público-privado. O soft law público ad intra caracterízase pola súa natureza pública e porque o seu obxecto é regular a organización interna da administración ou a relación entre as administracións. En España, por exemplo, as circulares, as instruccións e as ordes de servizo son as formas máis desenvolvidas de soft law ad intra previstas no dereito público.
Tradicionalmente teñen servido para establecer normas internas de organización e conducta dirixidas aos servicios públicos que integran as estruturas administrativas. A estes instrumentos habería que engadir, polo menos aquí, outros, como os plans, os programas e as directrices. O soft law ad extra ten tamén natureza pública, pero a súa finalidade é regular as relacións da administración con terceiros particulares, coa cidadanía, principalmente en aqueles sectores que reclaman un nivel laxo de intervención. Esta é unha práctica propia da intervención pública sobre a economía, hoxe, e será neste ámbito onde nos atopemos o maior número de instrumentos soft con vocación reguladora, onde destacan os chamados códigos de conducta ou códigos de bo goberno, así como as recomendacións das axencias independentes. Neste sentido, hai que dicir que é ben sabido que os sectores públicos privados son reacios á imposición de normas dentro do exterior, incluso dentro da esfera pública. O exceso de normas pode supor un obstáculo para o funcionamento libre e natural dos mercados, pero tamén supón unha garantía frente ás distorsións ou anomalías do mesmo. Como termo medio, a dicotomía entre regulación ou autorregulación, as administracións teñen optado en varias ocasións por crear instrumentos de indeterminados cunha clara vocación reguladora, pero sen un recoñecemento formal en canto a súa forza normativa. Xurden así en sectores como os mercados de valores, os chamados códigos, como dixen antes, de bo goberno. Por a súa parte, e en terceiro lugar, o soft law público-privado ten unha mistura, un mix de natureza pública, pero tamén contractual, e pode, a súa vez, emanar só dun poder público, polo menos dependente dunha administración pública, ou dun organismo privado. Esta clase de soft law diferenciase das restantes por contar cun elemento cercano á delegación. Mentres que nos supostos de soft law público a cinta e a extra nos amosaban normas públicas adoptadas polo poder público no exercicio de potestades públicas, o soft law público-privado é unha expresión normativa depositada en máis de entes privados. Neste caso, a persoa física ou xurídica privada exerce unha potestade normativa por delegación, pero que a importante característica de que os efectos xurídicos das normas aprobadas só producen efectos entre un grupo reducido de persoas. Así, o poder público desprendese dunha competencia reguladora, dando paso a que sexa o sector privado o responsable de adoptar tales normas, en último termo, de aplicadas. En ocasións, estas normas son adoptadas por organismos representativos dos intereses do sector afectado, pero noutros casos atopámonos ante unha delegación absoluta, depositando a potestade normativa no propio receptor das normas. O papel da administración neste proceso queda relegado a dun mero delegante. Neste sentido, a máis clara manifestación desta forma de soft law podemos atopalo nas normas técnicas propias do ordenamento público industrial. Trátase dunha norma, sen efectos obligatorios, pero que curiosamente se vai caracterizar por aglutinar un consenso técnico entre todos os operadores dun determinado sector industrial. Esta forma de regulación caracterízase por proceder dunha entidade privada, pero habilitada para levar a cabo o proceso de acumulación de coñecemento técnico, de cuxo resultado se adoptará un marco común encaminado á fabricación e ulterior comercialización dun mesmo servicio. En España, ese organismo é AENOR. AENOR, que significa Asociación Española de Normalización e Certificación, en español. É unha organización privada. Dice sen ánimo de lucro, dice tamén independente. Pero igualmente atopamos organismos equivalentes a nivel europeo, CEN, CNLEC, ETSI e internacional, famosa ISO, CI, entre outros. Todos eles caracterizados por recibir, mediante un mandato expreso do legislador, a facultade de levar a cabo o proceso de normalización que finaliza coa aprobación de normas técnicas.
En relación con esta última clase de soft law, chamada público-privada, soft law público-privado, hai que sinalar que a creación destas normas pode aínda levarse a cabo dun modo distinto. En lugar de que os poderes públicos deleguen en organismos privados a creación normativa, por tanto, actuando estes organismos privados baixo o paraugas do Estado, polo menos aparentemente ou formalmente, os poderes públicos poden directamente reenviarnos a través de normas de dereito duro, normas xurídicas integradas plenamente no sistema de fonte recoñecido constitucionalmente, a normativa privada sectorial. Nestes casos, a lei ou o regulamento remítense a unha normativa privada, científico-técnica ou de outra índole que ten sido creada dende o propio sector de actividade por particulares sen previa delegación expresa por parte do Estado. Podemos dicir que nestes casos a administración, o legislador, os poderes públicos renuncian a regular un ámbito que lóxicamente e obviamente lles corresponde. Sobre o valor do soft law e o papel que debe xogar tamén se ten discutido ampliamente. Partindo do xa citado Alexis ou Alexis, pode dicirse que o ordenamento xurídico se atopa composto por un conxunto de normas que se dividen a súa vez en reglas e principios. As reglas son mandatos taxativos, de contido determinado no seu antecedente e no seu consecuente. Os principios son mandatos de optimización, de contido determinado no seu antecedente, pero indeterminado no seu consecuente. Atendendo a esta distinción, pode ser que as normas de soft law, o soft law, por todo visto, se achegan máis a este segundo xénero. Trátase dun mandato de optimización que non ten un valor vinculante, senón orientativo. Así, o soft law caracterízase por contar uns presupostos concretos e uns consecuentes abertos e indeterminados, que reclaman a maximización dos objetivos que se pretenden cumprir. Dito en outras palabras, o soft law ten unha causa e un obxecto concreto, pero a súa finalidade é xenérica, na medida en que a súa desafectación do sistema oficial de fonte lle impide contar con plenos efectos xurídicos. Por tanto, o soft law é ontolóxicamente un mandato de optimización, unha proposición perspectiva que pretende ser cumprida, pero só en grado. Non obstante, debe advertirse que esta é unha caracterización xeral, pois pode haber normas de soft law que teñan unha estrutura e un contido propios das reglas. E o que máis importante, pode haber normas de soft law que teñan unha apariencia de principios, de mandatos de optimización, pero que ao final, como veremos, actúan de facto como reglas de conducta. En todo caso, o soft law, sexa cal sexa a forma que adopte, na miña opinión, só podría ter un papel auxiliar e interpretativo das normas xurídicas. Por tanto, as normas de soft law non poderían integrar por si mesmas, dende un punto de vista material, unha norma xurídica de conducta. Nunca deberían integrar unha norma xurídica de conducta. Sobre esta idea volverei máis tarde a propósito do papel do soft law en relación co dereito penal, insistindo con máis vehemencia se cabe en que en ningún caso as normas de dereito brando, e menos aínda as que emanan das axencias, aínda que sexan estatais, ou de organismos privados, moito menos, poden integrar ou completar por sí soas a norma xurídico-penal e, por tanto, a definición de delito, pero tampouco, na miña opinión, a tipicidade ou a exclusión da responsabilidade penal. Por outra parte, antes de acabar este apartado, gustaríame sinalar que non todo aquilo que temos denominado soft law ten igual valor. Na miña opinión, os procesos de creación de normas derivados da crise do Estado de Dereito, por ende, do propio principio de legalidade, o que antes me teño referido, non son equivalentes, e, por tanto, tampouco as normas froito deses procesos presentan un valor idéntico. Tanto que se dá en chamar soft law público a cintra, como soft law público a extra e o soft law público privado, son resultado de procesos normativos absolutamente criticables por abandonar, como dixen anteriormente, o principio de legalidade e con iso as garantías que lle son inherentes.
A pesar de ser isto así, as críticas a cada unha desas clases de normas de soft law non son equiparables. E non o son porque as normas de soft law creadas no marco do público por suxeitos que ou ben teñen sido elexidos democráticamente ou ben actúan baixo mandato dos que foron elexidos democráticamente, en todo caso, por a súa condición de funcionarios públicos, están suxeitos a un regime especial, regidos por un estatuto público que contén determinadas obrigas e que estipula principios e deberes que deben guiar as súas actuacións, entre outros, os principios de interese xeral e de ben común. A eso nos debemos os funcionarios públicos. A modo de exemplo, o Estatuto Público Básico de Emprego Público Español adica un capítulo, o sexto, os deberes dos empregados públicos a súa código de conduta e sinala no seu artigo 52, entre outras cousas, o seguinte: os empregados públicos deberán desempeñar con dilixencia as tarefas que teñen asignadas e velar polos intereses xerais, con suxección e observancia da Constitución e do resto do ordenamento xurídico, e deberán actuar con arreglo aos seguintes principios: objetividade, integridade, neutralidade, responsabilidade, imparcialidade, confidencialidade, dedicación ao servizo público, transparencia, exemplaridade, austeridade, accesibilidade, eficacia, honradez, promoción do entorno cultural e medioambiental, respeto a igualdade entre homes, mulleres e homes. O artigo 53 aínda sigue e di máis: a súa actuación perseguirá a satisfacción dos intereses xerais dos cidadáns e fundamentarase en consideracións obxectivas orientadas cara a imparcialidade e o interese común, ao marxe de calquera outro factor que exprese posicións persoais, familiares, corporativas, clientelares ou calesquera outras que poidan colisionar con este principio. Con todos os seus defectos, con todas as posibilidades de corrupción do aparato estatal, ese é o punto de partida e o contexto no que se crean as normas por parte dos poderes públicos, o que temos que aspirar, por lo menos. Tamén o soft law público. Por tanto, considero que o grado de vinculación e de validez outorgado a esta clase de soft law debe ser maior que o recoñecidas normas de soft law privadas ou público-privadas, ainda que todos sexan meramente elementos auxiliares interpretativos. E isto é así porque, por moi ben intencionadas que sexan as persoas que integran os organismos ou entidades privadas que crean estas normas de soft law nos seus ámbitos e sectores de actividade, a presunción ten que ser que as súas actuacións son rexidas por principios moi distintos os que informan a actuación do Estado e da función pública. Non se rixen por interese público ou xeral. Non pode adoptarse esa presunción, porque precisamente non pode adoptarse porque son parte, sempre. O que guiará as súas actuacións será precisamente, dunha ou outra forma, un interese de parte, un interese privado, ao fin e ao cabo. Sexamos claros. O ánimo de lucro. Bueno, chegamos á última parte, que tamén me pregunto por si é a última barreira fronte ao soft law por parte do Estado. A relación entre soft law, público-privado, a última clase de normas brandas, e o dereito penal. Vou dicir cousas obvias, pero eu creo que a veces é necesario por un mesmo dicir certas cousas obvias que vostedes xa coñecen perfectamente. O dereito penal é, como todos saben, o sector do ordenamento xurídico máis severo, pois supón nin máis nin menos que o exercicio refinado do monopolio da forza física por parte do Estado. É o Estado que, para cumprir cos fins últimos do aseguramento dunha convivencia pacífica a través da intimidación que supón a pena, vai tentar conducir a conduta dos cidadáns. Precisamente por ser o último medio do que dispón o Estado,
a súa utilización debe facerse con precisión quirúrxica, de modo que o presuposto para a atribución dunha pena, que é o delito, ten que ser definido de forma precisa, clara, taxativa e por escrito. Estas garantías, novamente, evocan aquí o principio de legalidade propio do Estado de Dereito que veíamos ao principio, os inicios, no comezo. É neste principio no que atopa encaixe o proceso de creación das normas xurídico-penais e das propias normas penais. Respondendo a este principio de legalidade e as garantías que lle son inherentes, a definición de delito, o que técnicamente denominamos tipo penal, debería ser realizada íntegramente polo legislador penal e ser plasmada nunha lei penal, nun sentido formal e material. Dito de outro modo, a descripción da conducta delictiva ten que ser contida na súa totalidade, e ademais na súa complitude, nunha norma xurídico-penal dictada polo legislador. Sin embargo, históricamente, a dogmática penal ten chegado a identificar dentro dos códigos penais normas xurídico-penais que necesitan de normas extrapenais para completar a definición de delito, para completar a definición do tipo penal. Ou dito de outra forma, un artigo calquera dun código penal calquera podía describir a conduta típica, pero necesitaba dunha norma fora do código penal para completar, integrar esa descripción. Esta técnica de remisión ás normas extrapenais por parte do legislador penal deu lugar a falar das leis penais en branco, facendo alusión de forma expresiva precisamente o feito, con ese termo, o feito de que esas normas penais tiñan que ser aínda escritas, no sentido de completadas con outras que se sitúan fora do Código Penal. Naturalmente, esta técnica legislativa foi e segue sendo controvertida, moi discutida pola dogmática penal, especialmente cando a remisión se fai por parte do legislador penal a normas extrapenais que non teñen rango de lei, por exemplo, regulamentos, ou cando incluso se poden chegar a pensar que a remisión se fai a normas de soft law, en senso estricto, tal que como as acabo de definir e explicar anteriormente. No Código Penal Español poderíanse traer aquí, o Código Penal que máis coñezo, se coñezo algo, poderíanse traer aquí múltiples exemplos, pero baste citar un artigo, un de tantos, o artigo 316 do Código Penal Español, que di, vou non ler en español, los que por infracción de las normas de prevención de riesgos laborales, digo artigo, y estando legalmente obligados, no faciliten los medios necesarios para que los trabajadores desempeñen su actividad con las medidas de seguridad y higiene adecuadas, de forma que pongan así en peligro grave su vida, salud o integridad física, serán castigados con las penas de prisión de 6 meses a 3 años y multa de 6 a 12 meses. Ademais destes casos de remisión expresa por parte do legislador penal no propio tipo penal a unha normativa extrapenal, podendo ser esta de soft law, poderíamos incluir aquí tamén os casos dos chamados tipos abertos, nos que o legislador penal se remite a través da norma penal o ordenamento xurídico na súa totalidade para completar ou integrar a tipicidade, o tipo penal. Entre estes supostos poderíanse incluir todos os delitos nos que se tipifica ou que tipifica a súa modalidade imprudente, os delitos imprudentes. No Código non se dá unha definición de imprudencia, no Código Español, como en tantos outros, non se dá unha definición do que é imprudencia, de cando hai imprudencia ou nelixencia, no, en portugués. E a concreción de cando unha conducta é ou non imprudente dependerá en cada caso concreto do que se poida considerar unha actuación correcta dende o punto de vista do suxeito medio ideal, cuidadoso, atento, diligente en esa específica situación que está sendo obxeto de valoración jurídica.
hoxe é habitual que o xuiz se remita a normas extrapenais, en moitos casos, volvemos, de dereito brando, de soft law público-privado, para delimitar o nivel de dilixencia exigido para cada situación. En este contexto é onde tamén se discute sobre o valor que estas normas de soft law, que moitas veces, dependendo do sector de actividade, ten. E nin sequera estas normas son elaboradas por delegación normativa do Estado, senón por iniciativa e baixo a supervisión e control exclusivo de asociacións, organismos, entidades privados. Pensemos, por exemplo, en relación cos delitos de homicidio imprudente ou lesións por imprudencia no ámbito médico. A calificación da conducta como imprudente ou non realizarase por parte do xuíz acudindo ás regras de actuación dese sector de actividade, as chamadas lex artis, que se atopan en moitos casos estandarizadas en forma de protocolos escritos, elaborados e aprobados por sociedades científicas, segundo para cada especialidade médica de que se trate. Estas todas son normas de soft law. E novamente, neste contexto, podemos preguntarnos sobre o valor que en sede judicial, penal, se lle poden otorgar a estas normas de soft law, sendo necesario, claro está, defender argumentadamente a postura adoptada. Pero, ademais de todo o anterior, hoxe, en dereito penal español, pero tamén en dereito penal doutros países, se está producindo un fenómeno que vai máis alá, pois a remisión directa ás normas de soft law chega ao punto de deixar en mans de terceiros particulares privados a delimitación entre o que é delito e o que non, ou, sin chegar a tanto, a determinación de cando existe ou non responsabilidade penal. Un exemplo desta forma de facer dase en relación coa responsabilidade penal das persoas xurídicas e dos chamados programas de compliance, programas de cumprimento, ou compliance programs. En España, a exigencia de responsabilidade penal ás persoas xurídicas é moi recente. Introdúcese como tal expresamente no Código Penal español a través dunha reforma do ano 2010, sendo reformada a súa vez no ano 2012 e novamente no ano 2015 a través dun artigo que é o artigo 31 bis e seguintes. Non me vou deter aquí porque sería con moitísima pretensión desta investigación, desta exposición, por razón de tempo e demais, na análise de toda a controversia sobre ou a respeito da legalidade da propia responsabilidade penal das persoas xurídicas e de como se teñen que interpretar estes acordos do Código Penal español, sobre todo a luz dun principio que o de societas delinquere non potes, que ten presidido inmutable toda a tradición xurídico-penal continental desde fai prácticamente 2000 anos. O certo é que hoxe, no Código Penal español, concretamente, no seu artigo 31 bis, se dispón que en los supuestos previstos en este código, las personas jurídicas serán penalmente responsables de los delitos cometidos en nombre o por cuenta de las mismas y en su beneficio directo o indirecto, por sus representantes legales o por aquellos que, actuando individualmente como integrantes de un órgano de la persona jurídica, están autorizados para tomar decisiones en nombre de la persona jurídica u ostentan facultades de organización y control dentro de la misma. B. De los delitos cometidos en el ejercicio de actividades sociales y por cuenta y beneficio directo o indirecto de las mismas, por quienes, estando sometidos a la autoridad de las personas físicas mencionadas en el párrafo anterior, han podido realizar los hechos por haberse incumplido gravemente por aquellos los deberes de supervisión, vigilancia y control de su actividad atendida a las concretas circunstancias del caso. Vamos. Xunto a esta exigencia de responsabilidade, e aquí ven o interesante, o legislador penal introduce
unha cláusula de exención da responsabilidade da persoa xurídica, é dicir, da empresa, cando esta conte cun compliance program, cun programa de cumprimento, entendido como un programa de prevención do delito interno. En concreto, o artigo 31 bis do Código Penal establece, agora no apartado segundo, o seguinte: si el delito fuere cometido por las personas indicadas en la letra A del apartado anterior, la persona jurídica quedará exenta de responsabilidad si se cumplen las siguientes condiciones. Primera, si el órgano de administración de la persona jurídica ha adoptado y ejecutado, y esto es fundamental, con eficacia, antes de la comisión del delito, modelos de organización y gestión que incluyen las medidas de vigilancia y control idóneas para prevenir delitos de la misma naturaleza o para reducir de forma significativa el riesgo de su comisión. A validez como causa de exclusión da responsabilidade penal dos programas de cumprimento, compliance, vaise defender no Código Penal Español de que a adopción do programa e a execución por parte da persoa xurídica sexa eficaz. Na primeira redacción do artigo 31 bis do Código Penal, no ano 2010, non se decía nada máis sobre o contido deste programa de cumprimento. Por tanto, dos requisitos que debería ter para ser considerado por os tribunais e despregar ese efecto eximente, exonerante de responsabilidade penal. Na reforma de 2015, claro, incorpóranse, porque, imagínate, nada, non se dicía nada. Bueno, pois, na reforma de 2015, o legislador, ante tamén determinadas decisións circulares da Fiscalía e decisións do Tribunal Supremo, pronunciamento do Tribunal Supremo, introduce uns requisitos e contidos mínimos, pero moi laxos, non me vou parar a detelos, a lelos, non vou lelos, no delito programa, requisitos mínimos que ten que ter ese programa de cumprimento, pero moi laxos. Así que a exoneración da responsabilidade penal da empresa deriva de que a norma interna asumida ou creada pola empresa de prevención de delito sexa en termos teóricos e xerais eficaz. Isto, de por sí, é xa moi discutible. Pero, como a delimitación de cando un programa de cumprimento é eficaz ou non nolo di o legislador penal e tampouco ningún outro legislador, vemos que aquí irrompe con toda a súa forza e sen ningún pudor o soft law. E faino a través de axencias privadas de estandarización de programas de prevención de delito que se fan, lóxicamente, estes programas a imaxe e semellanza do que lle interesa a empresa para cumprir, pelo menos aparentemente, con aqueles requisitos exigidos legalmente e, nun hipotético caso, exonerarse da responsabilidade penal. Así, o último aporte importante de criterios para a valoración de eficacia dos programas do compliance tense ofrecido tamén dentro do ámbito español por parte do Comité Técnico, discúlpeme as siglas, os números, pero é así, CTN 307 SCI de AENOR, quen elaborou a recente publicada norma española UNE 19601, Sistemas de Xestión de Compliance Penal, requisitos como orientación para su uso. Así, esta norma, creada por unha axencia privada, ven a establecer un marco de referencia completo que non só permite dispoñer de sistemas de xestión de compliance penal alineados coas exigencias do Código Penal Español, senón completados con estándares internacionais en materia de compliance que contribúen a cincelar e incrementar a súa eficacia. Baixo tal premisa, a norma UNE
facilita diseñar e avaliar sistemas de xestión de compliance penal que permitan xerar ou mellorar unha adecuada cultura organizativa sensible á prevención e detección do penal, do delito, e oposta a malas praxis que toleran ou aparan condutas ilícitas no seo das persoas xurídicas. Ao respecto, e vou finalizando, tamén considero de especial interese referirse aos estándares internacionais vinculados ao cumprimento normativo e á xestión de riscos penais na empresa. Neste sentido, os estándares internacionais constitúen marcos de referencia xeralmente aceptados, cuyos procedimentos e directrices poderán ser tidos en conta polas empresas. E isto é importante, que non solamente poderán implantar os seus modelos baixo o estándar correspondente, senón que a través delas mesmas poderán certificados. A modo de exemplo, a norma ISO 19600-214 estableceuse como primeiro estándar internacional sobre os sistemas de xestión de cumprimento, coa finalidade de proporcionar orientación para o establecemento, desenvolvemento, implementación, avaliación, mantemento e mellora dun sistema de xestión de cumprimento efectivo e sensible dentro dunha organización. Desta maneira, o referido estándar basease nos principios de boa gobernanza, proporcionalidade, transparencia e sustentabilidade. Bueno, conclusóns. De todo exposto anteriormente, que se extrae? Que se pode extraer? Pois varias cousas. A democracia efectiva radica no respeto ao principio de legalidade propio do Estado de Dereito, que recoñece un sistema concreto de fontes e garante unha creación de normas baixo un concreto control, polo menos na súa forma. Segundo, o Estado de Dereito como modelo de organización política da sociedade ten entrado en crise debido, fundamentalmente, na miña opinión, a perda do monopolio da creación normativa coas garantías inherentes ao Estado de Dereito tal e como o coñecíamos ata agora. Terceiro, a perda do monopolio normativo débese a que o procedimento tradicional de creación das normas xurídicas por Estado se di que non é, se di por algúns, insuficiente, lento e, por tanto, deslegitimado para respostar o reto da sociedade actual, célere, móvil, cambiante, global. Cuarto, o principio de legalidade reláxase dando lugar ao que se denomina un novo dereito, o soft law. Quinto, pódese distinguir varias clases de soft law atendendo a fonte da que proceden. Soft law público ad intra, ad extra e finalmente público-privado. Sexto, tomando como referencia a categorización normativa da lexi que se basea na distinción entre reglas e principios, polo xeral, o soft law integra normas da segunda especie, principios, aínda que non sempre vai ser así. Sétimo, o valor das normas de soft law e o seu papel é diverso, porque o soft law público parece que debe ter un maior valor xurídico que o soft law público-privado. Oitavo, en todo caso, dende o meu punto de vista, o soft law público-privado, o que provén das axencias, ainda que sexan estatais, ou de organismos ou entidades privadas, debe limitarse a un papel auxiliar do intérprete do dereito duro, do hard law, adaptado ao sistema de fontes clásicos e que no fondo é o que ten unha auténtica legitimidade. Noveno, sin embargo, a tendencia actual é a contraria, pois en moitos casos o soft law supera o papel meramente auxiliar no proceso hermenéutico para integrar plenamente as normas xurídicas vinculantes. Décimo, este fenómeno ten alcanzado, na miña opinión, a última barreira, o propio dereito penal, un sector de ordenamento xurídico que debería permanecer inmune a esta expansión, pero que parece que ten acabado por ceder a este fenómeno tamén.
Para ilustrar este feito, poño como exemplo a inclusión implícita das normas penais, os estándares normativos establecidos por axencias estatais como a ENOR ou internacional en España, ou internacionais como ISO, en materia de configuración dos programas de compliance para poder eximir a empresa, a persoa xurídica, de responsabilidade penal. 11º, queda esta unha máis. Na miña opinión, este é un camiño indesexable e que hai que correxir, pois o dereito, as normas xurídicas, son creadas en e dende focos absolutamente alonxados dos poderes públicos, en definitiva, do Estado e dos órganos estatais legitimados para iso. 12º, a última, en definitiva, o soft law e a súa irrupción na organización da vida social é, na miña opinión, a clara materialización dunha perda de democracia das sociedades actuales. E aínda que eu nacín en 13, e polo tanto non o considero un número de mala sorte, prescindo da conclusión 13ª que ya deixo a todos vostedes. Moitísimas grazas por